Que tal? Moi boas, son Adrián e presento vos este novo vídeo grabado en... vertical. Diredes vos: oh Dios, Adrián, pero que estás facendo grabando en vertical? Estás tolo, alta traición. Tranquilos, dende que creía conta en YouTube tiña moi claro que iba a gravar un vídeo en vertical un día, pero como un experimento, é dicir, un vídeo experimental para ver como a mí me resulta editalo, como a xente lle resulta velo, se gusta, se non gusta. Sempre o tive moi claro, é que todo foi pois por tema de comodidade. Usamos o móvil en vertical, daslle a pantalla completa, non tens que xirar o móvil. Punto a favor para o vídeo en vertical. Con que este ben distribuído e tal, eu penso que será un acerto. Se vos gusta o vídeo, dade a like. Poñédeme na barra de comentarios que vos parece isto de gravar en vertical. E veña, dentro intro! Bueno, pois presento-vos MIUI. Suscriptores MIUI, suscriptores. Sinxeleza? Pois sinxeleza, por que? Pois os menús son estilo Apple, é dicir, non temos caixón de aplicacións. Todas as aplicacións vanse instalando na pantalla principal a menudo que as vas descargando. Personalización. A personalización é o punto forte de MIUI. É super personalizable, é dicir, a apariencia e todo iso. Eu penso que MIUI é a capa de personalización de Android mellor lograda, por así decirlo, porque é que, por exemplo, vamos a poñer, pois non sei, este mismo, este é o tema de 2006, das de aplicar, son temas, pois, moi interactivos, por exemplo, isto xirar o cambio de cor, ou cando estás na pantalla de bloqueo, xiras así e sale o reproductor de música. E xiras así, outra vez, e sale o tempo. É dicir, pois ten eses detalles pois que poden ser moi cómodos. Aquí poder mirar tamén o tempo. Outro tema, este encántame, este é o que teño actualmente. Onde está este? É moi gracioso. É dicir, podes ter o móvil super formal como facer que parezca unha gardería, é dicir, o muñeco sacándose selfies con mi 6. E daslle aquí a play e podes pois xirar o móvil e mirar que hai ao rededor e... ten estas tonterías que son moi graciosas, sabedes? Entonces, pois bueno. Modo non molestar, é dicir, nós aquí temos un modo non molestar, e este modo non molestar actívase, ou podemos activar manualmente, ou senón pois automáticamente chegado unha hora. E tamén ten unha implementación coa Mi Band, de forma que cando a Mi Band detecta que estás dormindo, pois directamente activa o modo non molestar. E agora, que non me gusta de MIUI? Pois primeiramente, e o que máis me doeu xusto encendelo, o idioma. Non ten galego. Sei que hai algunhas rooms de Xiaomi que si teñen galego, pero este en concreto non. E doveume bastante. Outra cousa que tampouco ten, que me dá igual que non a teña, é a radio FM. Eu non a usaba, pero supoño que habrá xente que a use e a botará en falta. Non consigo facer que o LED de notificacións funcione coas notificacións. É algo que teño que ver, porque, joder, eu usaba bastante un LED de notificacións. Poñelle cada color, por exemplo, a cosa poñello verde, Telegram poñello azul, sabía cando tiña un Telegram e cando tiña un WhatsApp ou tal. Non sei. Que a batería, no, antes de nada. O navegador por defecto é unha basura. En serio, de estar usando, deixar ter pestanas abertas, sair e cando volvías a entrar, pois cerrábanse todas as pestanas e jove, tiñas aí links e tal e perdes todo. A mí iso que me sacaba moito de quicio. Entón, pois nada, uso Chrome. O sistema de notificacións, disto queixase todo o mundo. Funcionan moi mal as notificacións.
Non é que funcionen mal, é dicir, avísate, tal, sí, vale. Pero estamos acostumados a que en Android, por exemplo, se aquí teño unha notificación, doulle co dedo ou cos dous dedos se desplaza a notificación para mirar se, por exemplo, teño dous WhatsApp de dúas conversacións. Aquí non che pon de quen son. En Android en limpo estiras a tarxeta e podes ver de quen é cada conversación. Aquí tes que ir aquí e facer cos dous dedos, ves? E aquí sí. Si fago con un non me deixa porque teño que desplegar isto. A batería, a min gustaríame que me dera por 2 días, pero non. Xiaomi non fai a gama Mi pensando en que a batería che dé para 2 días. Dache para o día sobrado, pero sobradísimo. Non descarguei un xogo Stopper Flamas, descarguei algo básico en 3D para que vexades que, bueno, pois o móvil se defende moi ben, é super fluido, non tes fallos de nada, tal, bah. Iso que nada, como vedes aquí, todo fluido, tal, sin lags. Non, vai guai. E agora probamos con Mario, un xogo en vertical para variar, joder. Ao final, para que queres tanta potencia se ao final todo o mundo xoga este tipo de xogos que non consumen case potencia e son os máis divertidos. A cámara funciona moi ben, non sei de que se queixaba a xente, saquei fotazas, incluso destas de cando sales de festa que quedan co flash e quedan tope mal, non sei que. Mentira, neste móvil quedan todas perfectas e que non hai unha foto que quede mal, Creo que vou facer un vídeo aparte que enlazarei neste vídeo para que vexades só cousas da cámara, é dicir, gravarei vídeos, fotos e así pois vedes como funciona o móvil nese aspecto. Así que nada, aquí remata este vídeo e así me vou despedir. Ata o próximo, agur.